Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos os que estamos aquí, hoxe, que non somos moitos. Ben, eu vou apoiar esta proposición non de lei que presenta o BNG e suscribo, ademais, as denuncias que nela expón. Vou a empezar por decir o que xa dixen máis dunha vez nesta Cámara, tanto en comisión como en pleno, e é que unha boa sanidade empeza por unha boa atención primaria. Desmontar a atención primaria, como está facendo o Partido Popular, é encamiñar a calidade sanitaria ao desastre, ao terceiro mundo. Non hai calidade asistencial sin unha atención primaria de calidade. Pero ademais, cando esa atención primaria que non ten calidade, que non ten personal, que está infradotada, ten que atender tamén aqueles casos de accidentes graves, todos aqueles casos que non sexan os traslados entre o Hospital do Salnés e o Hospital de Pontevedra, isto se convirte nunha situación totalmente terceiromundista, posto que todos sabemos que en cantidade de situacións, en cantidade de accidentes, é primordial a rapidez coa que se chega a un hospital e a rapidez con que se prestan os primeiros auxilios ou se entra nun quirófano. Polo tanto, vostedes están xogando coa vida das persoas. A min a frivolidade de vir aquí a decir que non hai ningún problema en que un paciente se cambie de ambulancia se o sitio é discreto. Que bien, podemos poner cortinas, vale? Pero, mire, na comarca de Vigo hubo un gran escándalo. Un gran escándalo. E non era polos pacientes, eran cadáveres. La pelea entre las funerarias. E entón cambiaban o cadáver pasada a Ponte de Rande. Un auténtico escándalo. Un auténtico escándalo. Eso é indigno, indigno, hasta para o cadáver. Non digamos con unha persoa viva. Como trasladan vostedes unha ambulancia a outra, un politraumatizado, que máis dá o paciente? O importante o custe. Porque a responsabilidade sanitaria non poña esa cara, que non se paran a pensar na dignidade das persoas, e que lle da igual, pero estou segura que se fora o seu fillo, o seu pai, a súa nai, vostedes se sentiría ofendido se paran en medio do trasieto para cambiar a ambulancia. Sin máis excusa que non gastar en sanidade. Pero ademais deso, as ambulancias que hai, a ambulancia que hai para hospitalaria, para trasladar os pacientes entre o Hospital do Salnés e o Hospital de Pontevedra, é unha ambulancia que só conta con un conductor e un técnico. Polo tanto, non ten nin siquera o personal adecuado para atender as urxencias. Simplemente fai os traslados dos pacientes que están ingresados no Hospital do Salnés ata o Hospital de Pontevedra. Pero, ademais, teñen as ambulancias como esa, non a poden usar, teñen que sacar o médico e a enfermeira ou enfermeiro, os teñen que sacar do PAC. Sacándoos do PAC quere decir que o PAC queda sin atención sanitaria, e mentre se colle o paciente, se traslada a Pontevedra e se volve, pasan tres horas donde non hai PAC funcionando, donde non hai persoal para que funcione o PAC. Pero a vostedes tamén lle dá igual. É que realmente a frivolidade con que tratan a sanidade é de delito. É de delito. E non cabecee, porque a cuestión non é cabecear. A cuestión non é negar, como fan sempre, a realidade. Hai unha realidade aí. Hai unha movilización dos traballadores das ambulancias dende hai moito tempo reclamando o personal que necesitan. E non estamos falando de tonterías, falamos da vida. Con lo cual, vostedes están poñendo o persoal, as persoas que viven no Salnés, como galegos de segunda en relación á atención sanitaria. Porque xa, os de Lugo son de terceira, os dos Salnés de segunda, e os de Vigo de primeira e media, porque temos un hospital, pero privado. Esa é a sanidade que vostedes lle ofrecen os galegos e as galegas. Vostedes desvisten un santo para vestir a outro. Eso que están facendo. Lle quitan o PAC o personal para atender a urxencia. Cando terminan da urxencia volven o PAC. Hai listas de espera en atención primaria. As ambulancias medicalizadas avanzadas non teñen o personal necesario. Non contan nin con personal médico nin con personal de enfermería. Solo teñen o conductor e o técnico. Eles se teñen que arreglar para baixar e subir os pacientes dos pisos. Se teñen que arreglar para atender as urxencias
urxencias dos accidentes, se teñen que arreglar para atender a atención primaria, a vostedes, evidentemente, les da absolutamente igual. Queren, y é o único que pretenden, privatizar a sanidade, igual que pretenden a través de esa ley de emprego que onte aprobaron con a seu único voto. Mate, por favor. Sí, se arremato. Que a partir de agora, para os traballadores e traballadoras públicos, se lles fagan uns seguros de pensión privados. Vostedes o único que buscan é privatizar o para garantir o negocio dos seus amigos e das súas amigas. Para garantir os premios aqueles que os mantuveron con sobres ata agora. A todos esos que hoxe os vemos pasar polos xulgados. Esas son as persoas que defenden vostedes. Gracias, señora Martínez. Grupo.